Vamos a dar comenzo ao acto. Pedimos vos, se por favor, nos podedes acompañar xa sentadas e sentados. Bo día, veciñas e veciños de Cabreiros, vecindade de Xermade, amizades, participantes e a todas as persoas que este ano nos podedes seguir a través de streaming dende calquera parte do mundo, a través do canal de YouTube Xornadas Interxeracionais Rurais. Estamos especialmente emocionadas por poder presentar estas 16 xornadas interxeracionais rurais aprendendo cos nosos maiores, despois dun ano tan difícil e no que nos vimos obrigadas a suspender a actividade do ano pasado con moito pesar. Pero iso non significou que a equipa estivese parada, non. Foi un tempo de adicación e mimo para preparar un traballo que se leva xestando durante uns anos e que hoxe presentamos aquí con moita fachenda. A publicación, que tedes xa moitos nas vosas mans, Cabreiros, 15 anos de dinamización comunitaria, olladas e recursos interxeracionais no rural. Para isto iremos dando paso a voces fundamentais nestes 15 anos. En primeiro lugar, daremos a palabra ao señor presidente da excelentísima Deputación de Lugo, don José Tomé Roca, e ao señor alcalde do Concello de Xermade, don Roberto García Pernas, que procederán a inaugurar estas xornadas e que son un importante piar das mesmas co seu apoio e financiación económica para poder desenvolver cada ano durante 3 sábados consecutivos actividades socioculturais nesta Escola Unitaria de Cabreiros. Damos a palabra ao señor presidente da Diputación. Bos días a todos e a todas, señor alcalde, señor presidente da Asociación de Veciños, don José Manuel Felpeto, o profesor da Universidade de Santiago, don Xesús Rodríguez, señoras, señores, a verdade que dá gusto ver esta sala chea de xente e, sobre todo, para unha persoa que naceu cerca de aquí, como é o meu caso, posto que a miña chegada a este mundo foi aí en Guitiriz, ao lado, por lo tanto, pois é unha satisfacción atoparme sempre que veño cerca da miña casa onde nacín. Logo a vida nos leva por onde nos leva, como é o caso, por exemplo, do profesor, que tamén ten a súa vida noutro sitio, pero un sempre recorda as súas raíces, así que moitísimas gracias por convidarme a estar aquí. Quero agradecer, en primeiro lugar, ao alcalde e aos organizadores a invitación que me fixeron para participar nesta actividade tan interesante como son estas xornadas que me dixo a mantedora interxeracionais rurais de Cabreiros, aprendendo con nosos maiores. E isto de aprender con nosos maiores, cando vas cumplindo anos, te vas dando cuenta que é así, que somos xóvenes, pero xa menos, e te vas dando cuenta que iso é unha gran realidade. Cando me dixeron de estar presente nestas xornadas, me falaban de hoxe do día 12, e o día 12 non podo vir porque teño que casar o fillo dunha concejala miña no Concello de Monforte, por tanto non podía faltarlle a esa parella, así que necesariamente tiña que estar hoxe aquí, así que estou encantado de poderlo facer. Bueno, despois por os datos que me dan, despois de 15 anos de andadura destas xornadas e despois do parón do pasado ano debido á pandemia, desta pandemia que nos modificou un pouco a vida de todos, o Concello de Xermade recupera unha cita de referencia no fomento da convivencia, no fomento do intercambio de experiencias entre maiores e os máis novos. E quizás recordando, non sei se no subconsciente, esa relación entre netos e avós, máis maiores, cos máis novos, e cando o avó lle conta as súas batallas, os rapaces escoitan encantados. Moito mellor o avó que o pai. Generalmente é así, non? O canai, non? E digo que Xermade recupera esa cita de referencia nesa fomento da convivencia, faino, ao meu parecer, con acerto, recollendo unha publicación que temos aí, eu xa tuve a ocasión de vela tamén,
que, digamos, unha publicación cos principais temas abordados ao longo destes últimos anos, porque para retomar a actividade sempre é bo poñer en valor o que xa está feito. E iso nos ten que servir de catapulta para o futuro, para seguir avanzando, non? E isto é o que fan as case 300 páxinas dese libro, Cabreiros 15 anos, de dinamización comunitaria, olladas e recursos interxeracionais no rural. Bueno, estas xornadas que naceron no ano 2005, se non teño malo dato, que foi polo empeño, ademais, quero felicitalo por elo, do presidente da Asociación de Veciños, de Xosé Manuel Felpeto, e tamén do profesor Xesús Rodríguez, que fixeron aí como un dúo dinámico, que nos levou a chegar a esta situación. Pois é unha proba de que o rural pode xerar iniciativas de interese académico, do compromiso co territorio por parte da Universidade Pública Galega, neste caso da Universidade de Santiago, coa que a Deputación de Lugo ten unha relación moi intensa, tanto no que é a Universidade no seu conxunto, como que é o campus de Lugo, especialmente o campus de Lugo, non? Dentro de uns días virá precisamente o reitor a asinar un convenio coa Diputación que vai permitir unha serie de financiación de actividades e logo tamén a aportación que fai a Diputación a través da granxa de leite para as prácticas dos veterinarios e para as prácticas dos futuros enxeneiros agrícolas agrónomos de Lugo, non? Por tanto, temos unha relación moi intensa entre a Universidade de Santiago e a Diputación de Lugo. Bueno, ao longo destes anos, nas xornadas abordáronse todo tipo de temas, pois dende os oficios do agro, a historia, a evolución das escolas no rural, os xogos, que non era o mesmo xogar os pequenos da cidade que os pequenos do rural, non era o mesmo. O patrimonio cultural, tanto inmaterial como material, que temos no rural de Galicia. Bueno, pois para estudiar, para divulgar e para manter a nosa forma de ser, as nosas costumes, o noso acervo cultural que nos fixo chegar hasta hoxe, ao que somos hoxe, e presentalo como algo valioso a xente nova, algo que lles pode servir, que lles pode ser útil para o futuro. Bueno, a convivencia entre xeracións é un elemento indispensable no diseño das políticas públicas, e iso creo que saben ben todos os que nos dedicamos de unha maneira ou outra, a distintos niveles, pois a gobernar. E as políticas públicas deben estar centradas no benestar das persoas, non en outros obxectivos. E máis aínda nunha sociedade que ten unha forte carga rural como é a nosa. A sociedade da provincia de Lugo e do conxunto de Galicia, pero quizá hoxe Pontevedra e Coruña sean menos rurales que Lugo e Ourense, por exemplo. O contacto dos novos e de maiores, sin dúda, é unha canle privilexiada de transmisión de información, de coñecemento, de experiencias, máis aínda no rural. A ese contacto moito maior no rural que nas zonas urbanas. As persoas maiores son, e eu digo como sinto, porque a mí así me transmitiron, son unha enciclopedia viva, son unha biblioteca viva. Porque non lle fai falta, ademais, cando che contan as súas experiencias, as súas cousas, non lle fai falta estudialas, sálelles do corazón. Non teñen un guión para explicalas. O guión está xa grabado. E, por tanto, iso é tremendamente importante. E recolle, pois, eso, un enorme conxunto de saberes valiosos, porque son fruto da experiencia real da vida, non? E dentro da Diputación de Lugo compartimos, desde logo, esta forma de entender as políticas públicas, compartimos estes valores, e así eu creo que estamos demostrando na acción de goberno, por exemplo, coas iniciativas da Rede Pública de Residencias de Atención a Persoas Maiores, non? Dentro das nosas posibilidades, que son poucas, non hai que olvidar que a Xunta ten, por exemplo, 11.000 millóns de presuposto, o Estado ten 100 e pico mil millóns e nós temos 90 millóns. O sea que a desproporción é evidente. Por lo tanto, dentro das nosas posibilidades, as residencias que nos facemos
son residencias donde para 30 personas que están residindo, pois hai uns 25 postos de traballo. Casi sale un ratio de posto de traballo por persoa atendida, o cual é unha atención moi personalizada, ¿no? Porque ao final, cando unha persoa necesita que atendan, hai que atendela ben, polo feito de ser persoa. E temos que pensar tamén que, ainda que algúns temos na mediana edad e outros son máis xóvenes, en fin, todos queremos chegar a maiores. E ojalá cheguemos. E vamos a necesitar de xente que nos atenda. A veces podrán facer as familias, podrán facer nas casas, e outras veces non, por circunstancias familiares, ou ter fillos, ou están lexos, ou non ten quen te atenda. E, por tanto, fai falta que alguén te atenda con unha prestación e unha atención de calidad. Que a persoa se sinta integrada no entorno, se sinta cerca dos seus, no seu paisaxe, na súa xente, na súa familia. En definitiva, que se sinta persoa. Porque, ao final, de que só sea para transmitir as experiencias, como estamos falando aquí, os maiores están vivos e están activos, ainda que cobren unha pensión, pero están activos en todo eso. Eso non prescribe, non caduca. Por tanto, é moi importante que cuidemos eses aspectos cas persoas maiores. Bueno, e un modelo de, non quero alargar moito máis, un modelo de pequenas residencias integradas, como dicían nos povos e nas vilas, que manteñen ese arraigo, que poñen no centro as persoas, os nosos maiores, o seu cuidado, a súa dignidade, e tamén o seu saber e a súa experiencia, non? Cando se obriga os maiores a envellecer lonxe das, pois en grandes centros masificados, en grandes residencias, aí perdemos todos. Perdemos todos porque os povos perden a vida. Se tú trasladas de Xermade ou de Guitiriz ou de calquer concello pequeno os seus maiores a unha residencia a Coruña, a Lugo, onde sea, perdemos todos porque perden os povos. Quédense sin eses habitantes, sin os nosos maiores. Perdemos a memoria, porque se vai con eles. Non queda que na conte. Así que as persoas maiores temos que telas preto, atendelas preto, porque esa historia e esas raíces están ao noso servicio, o servicio das persoas máis xóvenes. Por tanto, as sociedades que alonxan os maiores perden, no fondo, a súa propia alma, non? E remato dicindo que quero darlles novamente os parabéns á Asociación de Veciños, tanto o profesor como o presidente da asociación, por suposto tamén o alcalde, que non conxunto como se consigue facer as cousas, unindo esforzos, e como se consiguen facer as cousas. Así que, Asociación de Veciños, Concello, Universidade, gracias por retomar outra vez con enerxía. Desde logo vexo que isto ten calado na sociedade, ten resposta, é evidente. Que en tempos nos que estamos vivindo non é fácil xuntar a grupos importantes de xente, non é fácil, e non en sitios pequenos como Xermade, en sitios grandes. Así que vos felicito, de verdad, retomar estas xornadas interseccionais rurais, aprendendo cos nosos maiores, que espero que manteñan este ano esa acollida que tuveron ata agora, nos 15 anos anteriores, e, por suposto, que teñan continuidade nos vindeiros anos, porque cando as distintas xeracións comparten o presente, pois tamén crean modelos de convivencia para o futuro, non? E iso beneficianos a todos e a todos. Eu, se as circunstancias o permiten, e me invitan, volverei en vindeiros anos. Así que depende xa de todos vostedes e da situación en general. Non vaya a ser que non sea alcalde nem presidente, entón xa non veño único como vigo ou como veciño, non? Pero, bueno, se as circunstancias o permiten, tedes o meu compromiso de que a mellor vos interesa que veña outra persona, o cual é sano tamén compartir cousas, que variar, non? Pero, se queredes, se vos interesa, pois a presencia miña en este acto pois estará aquí nos vindeiros anos. Moitísimas gracias a todos. Bueno, bos días, presidente da Diputación. Gracias por vir, un honor que esteña aquí con nosotros.
onde víamos inaugurando, que o acompañei en Piedrafita do Cerveiro, unha residencia que el ben decía que hai que mirar polos nosos maiores, e efectivamente a Diputación está tamén con ese compromiso de facerlles sitios para que teñan unha boa vellez e unha boa fin de etapa. Como acabo de dicir, o presidente, pois, aparte de colaborar nas grandes obras, tamén colabora nas outras máis pequenas, como é a cultura, que para nós é moi importante a cultura, e nas inversións, bueno, aquí neste concello, pois, temos a carretera Momán-As Pontes, todos os anos, bueno, 300 e pico mil euros para o plan único, dos cuales se destinan pois, un diñeiro para estes temas culturales, como pode ser a invernada, como pode ser o Premio Xermade na Historia. Polo tanto, lle agradecemos moito a súa presencia con todo tipo de apoio, o moral e o económico da institución que representa. Presidente da Asociación de Veciños de Cabreiros, Xosé Manuel Felpeto, profesor da Universidade, Jesús Rodríguez, Manuela Vilaboi, benvida, sigue tendo o corazón en Xermade, sendo de Xermade, tantos anos traballou como pedagoga aquí neste concello, e a cual lle agradecemos que viñase hoxe para coordinar estas xornadas. Eu sempre o digo, estas xornadas naceron no 2005, se non fose por esos tres pilares fundamentales que é Xosé Manuel Felpeto, Jesús Rodríguez e Manuela Vilaboi, posiblemente non estiveramos aquí hoxe. Nin houbera tanto que falar, nin houbera a recopilación dun libro que ten unha abundancia cultural deste concello, desta parroquia, tremendo. O sea, estas xornadas, pois, debido a todo eso, son un prestixio e un referente a nivel de todo Galicia, pero gracias a unha xente tan involucrada en todas estas facetas, en todos estes temas culturales. Por eso eu sempre lles digo que eles sí que son profetas na súa terra, porque o teñen ben merecido. Gustaríame que lles déramos un forte aplauso pola súa labor e traballo durante todos estes anos. Bueno, un saúdo a toda a xente que nos está vendo telemáticamente por streaming, pois que disfruten desta presentación deste libro e destas xornadas. Como ben digo, estas xornadas xurdiron o 4 de xuño de 2005 por esa iniciativa da Asociación de Veciños, da Universidade, do Concello, do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais de Galicia, da Nova Escola Galega, tamén participou o IESCHA naquel arranque, que despois tuvo esa continuidade tan importante e sigue cada ano mellorando nas distintas temáticas que aquí se tocan. Foi unha iniciativa deles e o apoio da anterior corporación municipal, que está aquí o alcalde anterior, Tomás Rodríguez, igual que Antonio Ribeira, que foron os que apoyaron aquela iniciativa para que se puxera a andar, que esta corporación actual seguimos lle dando para diante, efectivamente, porque veíamos que a cousa era de moito interés para este concello e para a cultura de Xermade, de Galicia e de Cabreiros. Aquelas primeiras xornadas eran aprendendo cos nosos maiores, efectivamente. Os nosos maiores teñen, como digo eu, a universidade da vida. Aprenderon tantos e tantos oficios porque tiñan que subsistir e facer de todo. Naquelas épocas tan difíciles, na posguerra, todo eso, pois eran unha xente entregada día e noite ao traballo, ao esforzo. En moitos casos que había familias numerosas, sacaron todos esos fillos, todo ese adiante, con un esforzo increíble, ao cual sempre temos que estar agradecidos por nos estar aquí a raíz deles e por habelo feito tamén durante tantos anos. Eran conocedores, de tantos oficios como, había zoqueiros, ferreiros, muiñeiros, carboeiros, canteiros, torneiros, etcétera, que eran verdaderos maestros de todos esos oficios tan difíciles de aprender e tan complicado. Nestas xornadas durante estes 15 anos, que normalmente había 3 ou 4 xornadas en cada unha e con unhas temáticas moi variadas, pois se tocou algo de todo, a saúde, con todo tipo de enfermedades e problemática das enfermedades que existían e existen. Tamén se tocou o tema da emigración, con xente que emigrou a outros países. Teño experiencia deso por meu avó, que fora emigrante a Cuba, e aquí neste caso estuvera Dina Fernández, unha veciña dali de Lousada, contando a súa historia de emigrante a Argentina, que votou a 40 e pico anos. Tamén se crearon o tema dos xogos tradicionais e obradoiros de xogos. Houve moitas obras de teatro
presentáronse libros que saíron destas xornadas, houve un encontro da Asociación de Veciños cunha guía posterior, fíxose a Festa do Arroza, o do Liño, todo tipo de libros e documentos, o Laboratorio de Radio, que tamén se gravaron programas aquí, excursións a museos e a outros sitios, a excursión á Neveira, máis a historia da Neveira, lendas, escolas unitarias e a homenaxe aos mestres que tan merecido o tiñan por a súa laboura para ensinar a tantos e tantas xeracións de nenos que saíron daquela. Homenaxe aos músicos, coas orquestas daqui de Cabreiros, Orquesta Alegría e Portobello de Burgás. Tamén se fixo unha memoria fotográfica de Cabreiros, onde se recopilaron as fotos de nosos avós e pais. Tamén se crearon a ruta do Trimad neste caso, que incluso se fixo unha ruta por aí. Houve polacías, houve unha invernada de cine, que a raíz desta xornada surxeu a invernada de cine, que se fai todos os invernos 3 ou 4 veces, con os millores documentais que se poden traer. Tamén xurdeu nestas xornadas o Premio Xermade na Historia, que próximamente a semana que ven presentarase o volumen 2, coas premiados do 2017 e 2018, donde, bueno, tanto hai 2 premiados en cada un, que o primeiro do 2017 é San Julián de Cazás, de Antonio Ribeira, e o segundo premiado foi os Torneiros de Cristina Barreiro. E o 2018, Xermade coa Prehistoria, de Javier Gómez e Antonio Ribeira, e o segundo fora para Patrimonio Artístico e Relixioso, Iglesias, Capelas e Ermidas, de María Jesús Rodríguez, que será presentado o próximo sábado a esta mesma hora, ao cual os invitamos xa de antemán. Tamén ese día tamén será presentado o 6º Premio de Xermade na Historia, que é a Arborada das Máscaras do antropólogo e escritor Rafael Quintiá, que virá aquí a deleitarnos co seu traballo. Bueno, en definitiva, son unhas xornadas que teñen unha gran bagaxe, contamos que sigan moitos anos máis, que se recopilou moita historia de todo tipo, que temos un gran patrimonio cultural deste concello e que vamos seguir traballando arreo, e creo que vos sigo animando a todos a que sigades traballando. Creo que dicen ser agradecidos e de ben nacidos. Temos que agradecer a colaboración dende sempre da Diputación Provincial, do Colexio de Educadores e Educadoras de Galicia, da Nova Escola Galega e de moitos entes que colaboraron durante estes anos nas xornadas. Por suposto, a participación dos veciños e dos ponentes e de todo, porque sin eles non sería posible isto. Si se van actividades e non hai público, perde o encanto e non ten constancia. Entón, nada, felicitalos a todos, agradecer a todos a participación durante todos estes anos, a seguir traballando por estas xornadas e bon día a todos. Moitas gracias. Imos a continuar, vamos a chamar a participar á mesa. Por favor, si pode subir José Manuel Felpeto, Xesús Rodríguez e o profesor Antón Costa. Como vou a ir dando a palabra a cada un de vos. Vamos a comezar a presentar esta mesa falando de Xosé Manuel Felpeto. A continuación, imos a dar a voz a José Manuel Felpeto Carballeira, amigo, veciño de Cabreiros e outra das almas deste proxecto. Xosé Manuel adicou a súa vida laboral a Endesa, nas Pontes, pero sempre estivo vinculado ao mundo asociativo. Así, é presidente da Asociación Veciñal de Cabreiros desde hai máis de 20 anos. Co-impulsor desta iniciativa, como as que veredes na publicación que hoxe presentamos aquí. Xornadas interxeracionais,
Premio Xermade na Historia, Invernada de Cine, Rutas de Sendeirismo, autor e director de documentos audiovisuais que amosan a vida no noso rural, e na que participan veciñas e veciños de Cabreiros, entre outras. Fermosas pezas que podedes ver na páxina web da Asociación Veciñal cabreiros.es. Felpeto é actor de teatro dende fai moitos anos, formando parte neste momento da Asociación Teatral O Aturuxo de Melpómene de Narón, e forma parte tamén do singular grupo musical A Corral Poliafónica. Pero se por todo isto fose pouco, é escritor. Neste momento podemos desfrutar da súa primeira publicación, O Pau de Ferro, e esperamos con ilusión o segundo libro que xa sabemos que está no forno. Benvido á túa casa sempre, Felpeto, damosche a palabra. Bueno, vamos a arrancar entón, a ver como faigo, non? E de ben nacido ser agradecido, evidentemente, como dixo aquí o señor alcalde. Entón eu teño que agradecer persoalmente, como Xosé Manuel Felpeto, como presidente da asociación, en nome de todos os veciños e veciñas e socios desta asociación, pois, o aporte que neste caso, pois, tanto a Diputación, na persoa de don Xosé Tomé Roca e de don Roberto García Pernas, o alcalde, pois están a facer para que realmente pois, moitas das iniciativas que aquí se levan a cabo pois, poidan seguir funcionando e seguir mergullándose no mundo da cultura, porque eu creo que a cultura é pobo, é o pobo e cultura. E realmente pois, é un binomio que non pode fallar. Se falla, estamos perdidos. Entonces, moitas grazas pola presencia dos dous e moitas grazas polo apoio emocional e económico que aportan. Mirade, cando nosotros empezamos a artellar esta idea do libro, hai 3 anos, pois todos os que estábamos colaborando, e vou a citalos, se me pasa, Marta, o libro, por favor, para non esquecerme de ningún apellido, pois artellábamos esta historia hai 3 anos e arrancábamos aquí nunha xuntanza que tiñamos aquí na oficina, aí arriba, os dous que estamos ahora mesmo aquí na mesa, Xesús Rodríguez, eu en persoa, Laura Cabarcos Camba, Elena Penabasanta, que é autora tamén da portada, tan linda e tan bonita, portada e contraportada, Manuela Vilaboi, como non podía ser de outra maneira, María Carballo Pena, Adolfo Cabarcos Saavedra e Noelia Poupariña Piñeiro. E tiñamos claro que era unha débeda. Era unha débeda con todos aqueles que realmente foron fortalecendo esta historia desde hai 15 anos. Eu vos podo dicir que me lembro perfectamente, aunque despois as rutinas non son boas, para mí nin para naide. E despois xa empezou a ser algo rutinario, que non debería de ser así. Pero eu me lembro que empezábamos aquí a presentación ou a ponencia que tiña lugar ás 10:30, e ás 10:10, as 6 primeiras filas, e non as sillas como están agora, senón moito máis apretadas, pois xa ás 10:10 estaban abarrotadas de xente. Entonces, claro, que sería de nós sin eles? Eso tamén a nosotros nos causaba certa inquietude, certa inquedanza, para decir, hai que mellorar, hai que seguir tirando por este proxecto para arriba, non? Esa xente, evidentemente, se vemos hoxe fotografías que hai dentro deste libro que escollimos, moitos deles non están xa. Nosotros fixemos unha interxeracionalidade basada, quizá, nun 70% máis nas persoas maiores e nun 30% nas persoas novas. Nas persoas xóvenes, non porque nosotros quixéramos, era porque se deu así. Nosotros quixéramos que fora un 50%, 50%, pero non podía ser así. Elas estaban sempre para aprender a enseñar. Entonces, creo que era unha débeda hacia esas persoas, e por iso estou enormemente satisfeito deste libro, non? Tamén é ben certo que é un recoñecemento, é un agradecemento a todos os profesionais que pasaron por aquí. Non hai moito no Progreso. Pois me preguntaron cantos profesionais, canta xente pasou aquí polo escenario. Xa non falemos do escenario para lá do público, falemos de aquí. Eu fixen así, máis ou menos, unha valoración de 300 persoas. E igual me quedo corto, en 15 anos. Porque non solamente eran as persoas, os profesionais que vos acercastes aquí, moitos estades aquí, senón tamén eran os colectivos. E tamén era a veciñanza, que tamén subía aquí, para apostar, para dicir, eu son aquí, e teño moito que dicir, esas bibliotecas andantes, como falábamos, non? Entonces, quizá, pois nosotros temos un agradecemento enorme. Eu pensei que aquí, algún dos profesionais que estuvo aquí, moitos dos profesionais,
E igual cando chegue este libro ás súas mans, pois terán relativamente unha especie de cabreo, non dirán, jolín, pois eu tamén quería participar, poñer a miña voz aí, poñer o meu artigo, poñer a miña opinión. Pero é que non podía ser, isto é unha escolma, isto é pois, unha síntesis grande de todo o que pasou aquí en 15 anos. Pero non podía ser de outra maneira, non todo o mundo podíamos meter aquí. E sinto moito, sinto moito. Pero quedará para outras veces. Isto é un punto seguido, non é un punto final, nin siquiera un punto aparte. Entonces, é un recoñecemento. Eu agora mesmo, pois, entidades que vexo aquí, amigos que vexo aquí, que sería de nós sin vós? Empezando, non sei, por Marisa Barreiro, por Lastra, por Mariló, por Iván, por Sofía, por Lucía, por moitos, Trini, por cantidad e cantidad, Paquita, cantidad e cantidad que pasastes por aquí enseñándonos todo o que realmente, pois, a vosa sabedoría, non poñendo en práctica. O terceiro punto, porque son 4 os que quero para non enrollarme moito, pois tamén sirve un pouco de punto da lanza para as propias administracións, non? Porque realmente as administracións eu creo que deben creer sempre nestes proxectos. Antes deste proxecto, neste proxecto e no futuro. Hai moitísima xente ahora nova con inquedanzas que queren ir e teñen que ter esa confianza das administracións para consolidarse. Isto non se consolida nun ano nin dous. Hai que ter paciencia. É como din os artesás, paciencia. Xa salirá a peza, pero ten paciencia. Non te aceleres. E creo que realmente tiñan que facer. Nosotros pasábanos así, no 2004, cando pedimos, evidentemente, que ese aval, ainda falábamos ontes, non, con Marisa, polo Iecha, daquel inesquecible home, José Luis Novo Cazón, de Nova Escola Galega, de educadores e educadores de Galiza, de Xermolos, ese aval que iba con nosotros facendo o proxecto e se presentou no Concello, está aquí, Tomás Rodríguez, Tomás Antonio, que avalaron ese proxecto, agradézollelo de corazón, ben o saben, igual que lle agradezo agora a Roberto que siga creendo en nós, pero todo eso ten que servir para que eses proxectos que ahora mesmo se presenten lles den a oportunidade de poder tirar para diante con ele, non? E que se consoliden e que cos anos poden chegar a ser referentes, non? Eu creo que artellar este libro e as xornadas en concreto habría que miralo en 5 ou 6 prismas. Un é no cultural. Como non vai ser cultural, Dios mío? Co que se leva aprendido aquí, co que levamos recollido aquí, horas e horas, de todos os temas, de todas as vertebracións posibles da cultura. Como non vai ser cultural? Social, pero a donde chegamos nós, e a donde chegaron eles, e a donde chegamos todos xuntos? Porque eu fun a moitos sitios, fun a aprender a moitos sitios, a moitos concellos, a moitas vilas, a moitas xornadas por aí adiante, onde realmente me enseñaron muchísimo. E non faigo máis que como un neno pequeno recoller como unha esponxa. Social, aprender, crear lazos, non? Patrimonial, hombre, evidentemente, que é o que temos que facer nosotros. Primeiro, saber de onde vimos, quen somos e onde vamos, é o mellor que nos pode pasar. Eso entra dentro do patrimonio de quen somos. E non debemos poñer unha raza, non, debemos subir esa raza, para que as xeracións que veñan despois de nós, pois, o teñan máis fácil e sigan mantendo, non? Pero despois había 2 criterios que a nosotros nos preocupaba. Un era o asociacionismo. Individualmente non se vai a ningún lado, pero a ningún lado. E nosotros intentamos que eso funcionara. Non sei en que medida, pero intentamos que funcionara. E outro é a palabra interxeracional, que para nosotros era vital. E, bueno, intentámoslo tamén. Queremos que o demos conseguido. Igual moito máis ao principio que agora. Tamén será unha cuestión de análisis, agora que temos que volver a arrancar, tamén será unha cuestión de análisis, non? Quería agradecer, para rematar, pois a axuda de Lucía, para artellar tanto esta cita tan fermosa, ahora que estou desde aquí, desde arriba, como a do día 12, igual que a directiva da asociación, que sempre está aí currando e traballando. En concreto, hoxe aquí a Marta, que está aí aos mandos do barco do streaming, e máis da lista que se fixo aquí desde a asociación. E quería agradecer a 3 persoas pola documentación que hai aquí. Porque miña mãe sempre me dicía que o que garda sempre ten. E tiña razón, porque eu parece ser que era un neno que tiraba todo. E sempre me dicía, me imagino que a vosotros tamén. Cando lle pedín a Manuela Vilaboi as fotos para empezar a facer unha selección, en 2 días ao meu ordenador chegaron 3.500, que eu quedaba alucinado. Entonces, bueno, me foi moi difícil
poder seleccionar e con Suso e Maseu poder seleccionar toda esa historia, non? Pero o que Garda sempre ten moitas grazas porque eso tamén é realmente de apreciar, non? Xa fora das túas, evidentemente, colaboración e todo o que levas feito por nós. Tamén a Fernando Fresco que nos prestou moitas fotos polo tema do audiovisual, tamén. E despois a prensa, que non me pode esquecer. E vosotros diredes, falas da prensa en xeral? Non. Non é unha crítica ácida. E se é, lo siento. A prensa é o progreso de Vilalba. Os profesionais que están no progreso de Vilalba. Porque pasaron os artigos que vedes aquí é un 10% do que me mandaron, do que nos mandaron. Non? Porque da man de Cristina Arias, Marta e todas as profesionais e profesionais que están aí. Eles están na noticia. Non podo dicir de outros medios igual. Eles están na noticia, están con nós. Entón, pois, eu os quería agradecer tamén ao Progreso Vilalba todo o que aquí neste libro vades ver. Eu, para rematar, simplemente vou vos dicir que isto tamén ten unha consecuencia que é casi surrealista. Porque o ano pasado, de ano 2020, podía adxetivalo de moitas maneiras, pero é un ano oscuro, un ano cruel. Eu non quero darlle máis adxetivos porque non merece, non? Pero, sin embargo, houve tamén, aló no fondo do caldeiro, aunque se vía negro, andabas barallando ali e vías luz, e sacábala arriba, non? E luz había que sacala, hoxe xa vemos máis cerca. Pero, nese ano, creouse un movimento que se chamou a cultura do confinamento, a cultura dun cerro. Eu tuve a fortuna de participar en algunhas plataformas sobre esa cultura dun cerro. Moitas persoas se viron desplazadas das súas bibliotecas, dos seus postos de traballo, dos seus editorios, e cambiaron polo salón da súa casa, ou unha mesa onde o tiñan, non? E, bueno, crearon esa cultura dun cerro. Isto tamén é unha parte desa cultura dun cerro, porque foi feita, artellada e coordinada nese ano tan convulso. Entón, por eso vos digo que tamén hai que felicitarnos por, aunque seña moi levemente, de que fora un ano que tamén sacou adiante moitos proxectos culturais. Agora voulles dar a palabra aquí a estes dous monstruos da educación, da pedagogía. Eu aquí, ahora mesmo, ao seu lado, son moi feliz, porque estou nunha mesa que mellor non podía estar. Síntome un pouquiño como aquel Balbino, aquel personaxe tan fermoso do mestre Neira Vilas, non? Como ninguén. Pero me alegra moito de ter aquí o meu amigo Antón e o meu amigo Suso. Moitas gracias a todos. Sin vos, isto tampouco teria demasiado sentido, porque fostedes vos que non fixestedes posible. Moitas grazas. A continuación, daremos a palabra a Xesús Rodríguez, unha das almas desta xornada, veciño querido e admirado no noso concello, que, como sabedes, adica parte da súa vida ao rural, ao traballo pola comunidade, polos valores e a cultura dunha sociedade que non quere deixar esquecer. Un dos seus traballos máis emotivos foi un documento visual, o Empalme, unha historia rural colectiva, que podedes visionar na páxina web cabreiros.es que nombrábamos antes. Doutor en Filosofía e Ciencias da Educación, mestre do Departamento de Didáctica e Organización Escolar da Universidade de Santiago de Compostela, investigador especializado en materiais e recursos didácticos, membro de Nova Escola Galega e director durante moitos anos da Revista Galega de Educación, impulsor dos premios Educa Compostela de Recursos Educativos, recoñecido e nomeado colexiado de honra polo Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia no ano 2015. Participou en proxectos e impartiu conferencias e seminarios a nivel nacional e internacional. Conta con multitude de publicacións da súa autoría e adícase ao estudio do significado dos materiais en contextos sociocomunitarios e na escola rural. Forma parte da Riverter, Rede Iberoamericana de Educación en Territorios Rurais. Suso, para os que o coñecemos, é un tecedor de redes que vai formando equipos para crear proxectos que impacten no territorio. Cabreiros, Xermade e a comunidade educativa debémoslle moito á súa teima pola visibilización e recuperación do rural, a lingua, a tradición oral, a cultura, o social. Xunto a Felpeto forman un tándem inigualable que ten frutos como estas xornadas e todos os proxectos que podedes ver na publicación que presentamos hoxe. Suso, tes a palabra.
Bueno, pois moi bons días. Manuela, moitas gracias por esas verbas. Non era necesario, pero moi agradecido. Ti falas dese stand, ti sabes que o tándem é máis grande, non? Pero está moi ben, no cal te incluímos, obviamente, non? Eu quero dicir que inicialmente é un prazer enorme estar aquí, non? E nesta mesa, porque aquí, ademais, sempre que vimos a cousas boas, a cousas bonitas, a cousas fermosas. E, jova, eso é moito de agradecer, estar así nun día como a hoxe, non? Eu non me vou a estender, Filipe, eu, obviamente, xa temos falado un pouco como íbamos desenvolver este acto, non me vou a estender nos agradecementos, el xa fixo referencia, porque eu algunhas cousas tamén quero contar, e para non alongarme moito, pois non me vou a meter moito nese aspecto. E, ademais, hai un elemento fundamental. Como sei que todo o mundo vai a ler este libro dun xeito ou doutro, hai moitas maneiras de lelo, pois aquí dedicamos varios días especificamente a falar dos agradecementos da obra, como os coordinábamos, quen faltaba, como incluílos, as preocupacións que tiñamos de quen non podía estar, e tal. Bueno, pois todo eso aquí eu creo que tamén hai que lelo, porque seguramente nos queda moita xente de mencionar, obviamente, e aí está, non? Bueno, eu, sen lugar a dúbidas, en primeiro agradecervos a todos e a todas, igual que esteades aquí, agradecer aos que non están, pero que sei que querían estar, e agradecer tamén, lembrar, por suposto, aos que non están, por circunstancias, porque faleceron ou porque non poden, e, por suposto, tamén, unha mención especial àqueles que, despois dos 17 anos, pois tamén estades aquí, é dicir, desde o punto 1, estamos aquí, unha vez máis, celebrando isto, non? E, por suposto, agradecer moito, por suposto, ás institucións que xa foron mencionadas, de un xeito moi especial. Agradecemos, claro está, que estea con nos aquí o presidente da Diputación, nun acto como este, que creo que significa tamén moito e hai que telo moi presente. Agradecer á xente que, por suposto, que está conectada a través de streaming. Eu son consciente que nestes momentos hai persoas, se non ven en directo, van a ver en diferido, xa non só de Cabreiros, de Galicia, senón de diferentes partes do mundo. Sei que nestes momentos estamos escoitando a profesora Tania Braga, por exemplo, de Brasil, da Universidade Federal de Curitiba, unha referente no mundo rural, do equipo da Consello Editorial da Revista Galega Comité Científico da Revista Galega de Educación. Bueno, en fin, é un exemplo, compañeros e compañeras de Ribeter, compañeros e compañeras do mundo rural de Cataluña, de Argentina, de Chile. Simbólicamente podemos dicir que algunha do labor inicial do libro conxuntamente sempre non foi feita nun voo de Argentina a Cabreiros, bueno, facendo unha parada, claro está, en Santiago, non? Pero aí íbase traballando tamén no índice, nas propostas, etc. Agradecer, por suposto, non quero deixar de esquecer, creo que estaba previsto que viñeran, pero non están hoxe aquí, creo que Fernando e Luci, da editorial Andavira, é dicir, eles foron pezas claves que nos acompañaron durante un ano nese confinamento, en directo, chamada telefónica, Skypes e todo eso, e que, por suposto, agradecidísimos moitísimo polo seu traballo. Non quero esquecer tamén desas referencias, cando se fala do, non sei se chamarlo punto cero, non, o orixen das xornadas, quero lembrar a don Cándido tamén, vale? Porque el foi unha persoa que no momento inicial pois tamén dixo, e a ver, por que non vos xuntades e falades algo, e de algo desto da cultura e tal. Bueno, lembranza tamén para ele, que creo que non está aquí hoxe tampouco, non? E dicir tamén que, bueno, non cabe dúbida, eu creo que estamos nun día realmente histórico para Cabreiros. Non me gusta moito meter a terminoloxía histórica porque teño aquí un referente, como é o caso do profesor Antón Costa, catedrático de Historia da Educación, e falar de historia é moi arriesgado para mí. Cando menos eu creo que sí que estamos ao mellor nun día importante, significativo, xa non só para Cabreiros, pero para a educación no rural e para a dinamización no medio rural. Parécemo, non? E eu teño que dicir que hai 17 anos nesta mesma mesa, como sempre digo, aquí cousas boas pasan nesta mesa, non? Hai 17 anos estábamos aquí, eu creo que traía un discurso de case 8 ou 9 páxinas, non? Eu creo, hoxe recortei no algo, traigo algunha menos, non? Pero, e recordo agora mesmo, como agora mesmo, cando viña o primeiro día, viña de Friol, e estaba a loneta, non? Para mí aquilo foi unha imaxe tremenda, non? Aí en San Martiño, cruzando a loneta dun lado a outro, primeiras xornadas interxeracionais rurais. Efectivamente, hai unha loneta fundamental que é a das festas, pero eu, cando vin aquilo, tuve unha mensaxe, unha potencia tremenda, non? Estábamos dando un paso de outro estilo cara a cultura, como moi ben apuntou o amigo Felpeto, non?
Bueno, pois eu teño aquí tamén, se alguén ten, trouxen o primeiro discurso, daquelas primeiras xornadas, as 8 páxinas, pero gustoume miralo e recordalo, non? Porque naqueles momentos iniciais, ali dicíamos cousas como necesitamos contextos e espacios en Cabreiros de conversa interxeracional, necesitamos de activar un debate en Cabreiros, que estamos nun rural que vive un proceso irreversible. Preocupábanos que a maioría das iniciativas estiveran dirixidas normalmente cara aos contextos urbanos. Necesitábamos moitas cousas que se alguén as teño aquí, e aparte que están tamén publicadas nun das primeiras publicacións, que foron o libro das primeiras xornadas interxeracionais. Bueno, pois, eu digo que 17 anos despois, eu creo que en algunhas das cousiñas que planteábamos ali, pois que as logramos. E aquí creo que con creces e con todo o que lo significa, non? E eu diría que incluso moitas. Seguramente que, evidentemente, para construir necesitase tempo, pero efectivamente falamos de 17 anos e creo que aí hai avances e temos aí un moi bon referencia que foi esos primeiros comentarios, non? E eu creo que tamén simbólicamente, aquel día era a loneta, para min sempre me quedou marcada, e 17 anos despois teremos un libro. Eu creo que un señor libro, vale? Con toda a forza que ten, non? Eu creo que tamén o feito de que dentro dunha asociación, dun grupo de traballo, como se comentou anteriormente, teñamos unha publicación sobre a mesa nunha parroquia como Cabreiros, eu creo que eso tamén indica claramente, podemos dicirnos que sempre a veces aducimos ao rural, que as dificultades e todo, pero claramente creo que indica un avance. Non é unha broma dar ese paso a un documento, a un libro, a cultura plasmada, como ben indicaba Felpeto, non? Que nos di a obra? A ver, porque eu quero dicir, esta obra, claro, eu tiña anotado, claro, si salía unhas 8 follas, pero, non, vamos quedar tamén en 3 ou 4 ideas, non? A mí me gustou moito como planteou o presidente da Diputación esa idea de traballo conxunto e colaborativo entre asociación, concello e universidade. Eu creo que sempre me tedes escoitado, sempre nos escoitastedes decir, por favor, cando se mencione isto, menciónese eso como un tande, como di Manuela, como algo conxunto na que ninguén vai diante e ninguén máis atrás, sempre armónicamente, sincronizados, conxuntamente, etc. Eu creo que é unha das grandes grandezas que pon de relevo este traballo. E creo que ten mensaxes para a colectividade en xeral, para o rural, para universidades, colectivos, etc. Fundamental. Creo que conxuntamente ensinamos e aprendemos e todos se necesitaron para unha cousa ou outra. Eu creo que esta obra pon de relevo claramente que unha parroquia con moi pouquiños veciños fixo posible todo isto que está aquí. Creo que tamén é unha mensaxe para nós, pero tamén pode ser quizá para outros contextos e para outras realidades. Creo que tamén pon de relevo para alguén que é profesor da Facultade de Ciencias de Educación, home, que a educación e a cultura é fundamental para o desenvolvemento do rural. Evidentemente, ás veces hai outros elementos claves, a economía, o desenvolvemento, vale, moi ben, pero a educación e a cultura eu creo que pon esta obra que son pezas claves, angulares, nucleares, non? Aquí aprendemos cos nosos maiores, cos nosos xoves, etc., como xa moi ben foi apuntado. E pon de relevo de xeito explícito, e eu creo que tamén implícito, para que serve eso da pedagogía e da educación social. Eu creo que tamén é moi relevo, é dicir, non todo o mundo cando comezamos aquí, que é eso dos pedagogos e pedagogas? E que é eso dos educadores e educadoras sociais? Eu levo tempo, sabe moi ben o Colexio de Educadores e Educadoras Sociais, e tamén o dixemos nalgúna xornada, que hai que incrementar a presencia, a potencia, a forza de profesionais do ámbito de educación social neste Concello. Eu creo que, como o libro, ademais, é un pé para o futuro, creo que fai tamén unha chamada nesa línea. E creo que é unha obra tamén, isto quizá un concepto un tanto académico, pero que é unha obra clara de transferencia do coñecemento. Ahora que no ámbito da universidade tamén se fala moito disto, creo que é un exemplo moi claro. Do que se di, do que se conta, do que se investiga. Bueno, aquí temos unha plasmación na práctica do que é. Creo que tamén, xa foi moi ben comentado, é unha das primeiras iniciativas que se puxo en marcha en Galicia. Eu creo que é outra que vai máis ou menos ao mesmo tempo, unha que se desenvolve na Facultade de Ciencias de Educación de Ourense, que é membro, coordinador tamén o profesor amigo de Nova Escola Galega, que xa tamén estivo aquí o profesor Xosé Manuel Cid, non? Pero puxo de relevo o significado da verba interxeracional. E que eu lembro a primeira vez, non, Felpeto, cando falábamos poñendo o título ás xornadas e tal, e había xente que me daba conta que costaba pronunciar a palabra interxeracional. Cantas veces internacional. Bueno, internacionales tamén son, vale? Pero foi un reto,
E eran os momentos que en Galicia o debate da interxeracionalidade, todo estaba sobre a mesa, e logramos plasmala no desumento dunhas xornadas, nun discurso, e facela común a propia verba, non? Eu creo que a obra tamén pon de relevo que este proxecto debe ter continuidade. Eu creo que vai a ter o como e a maneira e tal, bueno, pois habrá que ir vendo, non? Habrá que ir vendo as xornadas e tal, pero tamén hai que ser consciente de que tanto a nivel de colectivo como persoal, non? Aquí hai moitísimas horas metidas nestes 17 anos. Os fines de semana, eu creo que nós os que estamos aquí non houve fin de semana, excepto paraxe, algunha vez en agosto algo, e algúns momentos concretos, claro, está o da pandemia, pero o resto aquí non houve sábado e domingo que non tivéramos unha reunión. Vale? E digo sábado e domingo presencial, logo estaban chamadas telefónicas, todo virtual, etc. Pero isto tamén son 17 anos das nosas vidas, falo de colectividade, asociación, nós e todos con ese punto de referencia das mañás, das tardes, a este tema. Creo que hai unha chamada tamén ao apoio, á reivindicación das cuestións que aquí se poñen de relevo, non? E se alguén me pide tamén, dicir, que puido significar para min esta obra en clave persoal, non? Bueno, como xa dixen, dende a Facultade de Ciencias de Educación eu falo ali, o meu campo de investigación, no diario, etc., os materiales didácticos, da atención ao medio, da atención ao próximo, os recursos e o rural, efectivamente, non? Pero eu creo que ás veces isto está ben dicilo, obviamente, forma parte da profesionalidade, transmitilo, pero eu teño moi claro que un ten que aportar na idea de que ten que intentar, cando menos intentalo dar exemplo. Non, hai que intentar facelo. E eu creo que por lo menos podo dicir con este traballo aos compañeiros e compañeras, digade, mira, está moi ben, o contamos e tal, eu creo que cando menos aquí o intentei, o intentamos, vale? Pero a clave persoal agora, eu creo que cando menos o intentamos, ser coherentes co exercicio dunha profesión. Bueno, e depois hai algo tamén fundamental que é, eu creo que este libro axudou a poñer a cabreiros no mundo e o mundo un cabreiros. E isto tamén é importante tamén, non? E sobre a obra en sí, a ver, o comentar, xa non tardo moito, pero bueno, sobre a obra en sí, claro, que hai que falar algo de como, é dicir, é que a obra, obviamente se empezou hai 3 anos, entramos a fondo xusto nos momentos da pandemia, eu creo que aí eso é increíble as horas que dedicamos, as tardes, estaba traballando, etc. Bueno, pois agora toca. En que momentos? De todas as conexións telemáticas, bueno, pois cando podemos? Ás 3 da tarde. Pois ás 3 da tarde. Pois vámonos de 3 a 5. Pois veña, vamos de 3 a 5. Skype, conexións, as dificultades tamén, porque non é fácil, non é mesmo conectarse desde Ames e dende Santiago que dende Cabreiros. Eso tamén é unha realidade que está aí, que reflite unha fenda digital de algún xeito. Cólganos a eu recordo un día, Felpeto, eu estaba ali na miña casa, no despacho, e un día tremendo e tal, dixo, pero é que aquí está tronando, foisema conexión, e todo. Bueno, pois eso non pasou unha vez, nin dúas, nin tres, pasou varias, vale? Tamén trona en Ames. Non, pero ese día tamén trona. Tamén trona, efectivamente, pero ese día coincideu que, bueno, en fin. Bueno, o libro. Así algunhas cousiñas moi brevemente, porque o libro hai que lelo, claro. O libro, empezando xa pola portada. Mirade, a portada, dous elementos que quero destacar, mirade, non é casualidade, por exemplo, que a portada non leve, normalmente as obras levan coordinadores, editores, autores, non? Inda que van no interior, claro está, hai que ter uns créditos, hai que registrala e todo eso. Non é casualidade que estea así, vale? O libro é de todos e de todas. Destes 3 colectivos e de moita xente que participou de fora e todo, é voso. Entonces, non é casualidade. Alguén me dixo, oi, pero esqueceus. Non se nos esqueceu, non, Felpeto, non. Así o quixemos facer, de todos, non. Logo está o tema do título, vale? O título, eu de verdade, xa levo así, bueno, algunhas cousiñas publicadas e tal, non? Pero foi dos traballos que máis tempo, un día mandei unha foto de WhatsApp, Felpeto, e eu creo que mandei 4 ou 5 páxinas. E el tamén a min, é dicir, título, como pode ser? Arriba, abaixo, tal, comunitaria, pero o rural onde o poñemos, Cabreiros onde o poñemos, tal, poñemos primeiro o rural. Bueno, de verdad que foi realmente difícil. Abreunos luz, eu creo que foi un día, foi determinante, aí Iván García de Vedra, que el traballa evidentemente moito no mundo da administración sociocomunitaria, mandélle así unha proposta, mandamoslle unha proposta, e nos fixo así un achegamento, e dixo, ostras, pois xa está, Pois xa está, este vai ser o título da obra. Recollendo, obviamente, con potencia Cabreiros, recollendo a idea dos 15 anos, da dinamización comunitaria, efectivamente, e, por suposto, sempre olladas e recursos interxeracionais no rural, non? Bueno, algo que hai que destacar aquí, claro, é que hai unha parte fundamental dos libros, que é
a imaxe visual. Entón, a propia portada foi feita, está aquí con nós, por Elena Penabasanta. Vale, para nós foi un orgullo que Elena fixera a portada e contraportada deste libro, non? Porque é o que nos vai a mover, é a primeira imaxe que vai polo mundo do traballo, non? Simbólicamente tamén teño que dicir que para min, Elena é filla de que isto era unha escola unitaria dividida en dúas, nenos e nenas, non? Entón, claro, para min o meu amigo íntimo próximo tal era seu pai, non? Temos fotos e fomos dos que fixemos o tránsito á escola a Xermade, entón é simbólico que a filla, neste caso, coincide que foi quen fixo a portada deste libro. Dalle saúdos a teu pai, vale, Elena? Bueno, moi ben. E isto polo canto do libro, vale? E logo entrando no libro, bueno, pois xa veredes créditos e todo, a ver, como, claro, nos deu tamén moitísimo, e isto comentaba tamén co editorial, como estruturamos e como organizamos este libro. Xa empezando, como foi comentado, o tema das fotos. Canta foto houve que recoller e canta foto a través dos CAE houve que decidir e organizar, pero foi doado chegando a acordos, non? Evidentemente o libro está un prólogo, logo evidentemente ímolo a escoitar, pero nós queríamos persoas de referencia e además que comprenderan o que nós temos aquí. Obviamente, Antón Costa, pois para nós clave en todo o tema do rural, de educación en Galicia, etc. Bueno, logo farei algunha referencia ao final para conectarmos con Antón, non? E Mariano Sánchez. Mariano Sánchez, un referente, comentará tamén logo creo que Manuela, un referente no mundo, no contexto español, no tema interxeracional. Bueno, pero logo na obra, claro, dixemos, vamos a ver, nosa obra non queríamos ampliamente dicir isto non é un recopilatorio só de fotos. A imaxe vale máis que 1000 palabras, sí, pero tamén hai que explicalas, non? Entón, nos quixemos acompañar que houbera discursos académicos máis ou menos, ainda que adaptados a calquer tipo de público, que nos acompañaran de reflexión que é o que pode estar aportando os diferentes elementos que ten esta propia obra. Entón, non é casualidade que aquí se invitara a compañeira María Carmen Gutiérrez Moar, falar do tema da interxeracionalidade no rural, a Germán Vargas sobre o tema do asociacionismo, a Mar Pérez Frá sobre políticas do rural, bueno, Rosa Arcos, a Laura Vilaboi, dentro do tema de educación social no contexto rural, a importancia do patrimonio cultural e inmaterial por parte de Antonio Reigosa, Arma Quintiá sobre o tema de os desafíos no mundo rural, bueno, etc. E eles o que facían era darlle pé aos bloques nos que logo está configurada a obra e que non me vou a estender. Por exemplo, que Mar Pérez Frá, Bernardo e Edelmiro falaban de políticas para o rural que precisamos. Pois nós aí logo, despois do seu discurso introductorio, tiñan lugar pois as achegas que nós considerábamos que estábamos facendo dentro aquí. A agrogandería, a festa da arroza, a inmigración e inmigración, divulgación e patrimonio. E iso vai dentro, incluído e con fotografías, pero acompañadas tamén de textos explicativos. Bueno, isto é así un pouco a dinámica da primeira parte da obra, as propostas asistenciais compartidas e actividades alternativas, isto se introduce, e logo veñen as achegas, como xa foi mencionado, o laboratorio do radio, o Cabreiro Xoga, Cabreiros Transmite Cultura, é dicir, iniciativas que nós fomos intentando responder a iso. Pero insisto nesa idea, queríamos un feedback e que nos axudaran tamén a transmitir e explicar. Por suposto, hai un capítulo clave na obra, a mí me parece tamén moi bonito, fermoso, que é o de recursos, iniciativas e patrimonio cultural e inmaterial. E aí, introducido por Antonio Reigosa, aí o que introducimos foi, sobre todo, todos os recursos que se foron producindo estes anos. E que xa foi comentado no acto de inauguración. Pois quen digo, os vídeos, as rutas, as guías, os documentos que foron publicados, etc. Todo eso está recollidiño con enlaces e para axudar a facilitar o acceso aos mesmos, sexa por parte de membros daqui de Cabreiros ou de outros contextos e realidades. E, por suposto, logo un apartado de recursos bibliográficos e de información. Bueno, aí vai o tema de outras publicacións que foron feitas, as guías, Cabreiros no tempo, o libro que foi publicado de imaxes aquí de Cabreiros e moitos outros. Bueno, e, por suposto, aquí tamén construíndo un clave local da comunidade da súa intervención local que foi introducido por Iván García García. Bueno, e logo xa para ir rematando a obra, claro, para nós era clave o tema de recoller as voces ou opinións, dicir, vos, que pensades do traballo? Que pensades deses 15 anos, non? E aquí dividimos as voces entre asociacións e colectivos, entre colaboradores e a propia veciñanza. Bueno, isto foi un traballo tamén complexo, houve que localizar os correos, enviálo. Bueno, a todo isto, o libro tivo todo un proceso de revisión, a parte noso, tamén lingüística. A persona responsable da revisión lingüística, tamén por parte da editorial, de Reverso, neste caso, revisou a empresa Reverso Comunicación, Cultura e Lingua.
Eso non tampouco podemos que nos pase desapercibido. Un se encontra moitas veces, non, publicamos un traballo, non, a revisión lingüística hai que facela, é clave. E además na coherencia do noso coa defensa da lingua e da lingua da cultura, non? Bueno, e remata a obra xa co tema dos anexos, non? Que non son tampouco menos importantes. Aí recollemos os tríticos que foron publicados estos anos, non? E hai un anexo tamén especialmente significativo que é unha unidade didáctica, a lembranza dunha escola unitaria, que foi unha proposta de unidade didáctica xa hai anos fixera un grupo de alumnos e alumnas da Facultade de Ciencias de Educación ao redor do vídeo sobre a propia escola daqui, non? En unha unidade didáctica, bueno, en fin, pois aí está, non? E esta é un pouco a organización do libro, a que vos animo a ver, xa vos digo, non foi nada doado chegar, cando tiñades o libro nas mans, a como organizar o libro. Foi complexo, non era recoller textos, ala e horas, revisalos e tal. Como dicir, bueno, van as imaxes ao final, metémolas todas xuntas, metemos as voces polo medio, hai voces que van polo medio, iso de menos de un traballo enorme, e dicir, bueno, pois aquí hai un apartado que parece que unha voz tal, bueno, pois pasámola ali. Ou facer logo o índice final de todo eso. Vades ver que as voces todas aparecen con un índice. En que páxina aparecen? Bueno, pois eso, entre que estás nas maquetas, estás construindo, ten todo o dificultades, non? Bueno, en fin, esta é un pouco a estrutura da obra. Realmente unha obra se debe, como xa dixo Felpeto, a moitos e a moitas, a todos e a todas, porque claro, había unha coordinación, pero logo había que ter o material, as achegas dos recursos, de imaxes, dos textos e todo isto, non? Remataría xa con dúas observacións, non? A ver, quen poden ser os destinatarios deste traballo? É dicir, en que público estaríamos pensando? Obviamente que hai que dicir que é un libro que posibilita moitas lecturas. Eu creo que está moi pensado dentro aí. Non está só para un único tipo de destinatario, non? Eu creo que é dicir que alguén pode dicir, home, non me gustou moito o libro, vale? Ou tal, pero eu creo que é difícil que alguén non diga, que alguén diga, non me gustou nada o libro. Home, malo será que non haxa partes que non che gusten. Ou o tema das imaxes, ou o tema das voces, ou o tema das anécdotas, ou algún texto académico. Malo será que algo non nos acabe gustando, non? Eu creo que é un libro, por suposto, como xa creo que dixen, veciños e veciñas, tamén o vexo para a parte da academia, para as universidades, non? Eu creo que é un libro que poderá ler tamén a xente interesada no mundo do rural, que lle preocupa a dinamización do rural, a educación no rural, o alumnado da facultade. Hai moitos recursos educativos aquí dos que botar man, que reproducir, que adaptar noutras realidades, non? E eu creo que tamén, xa foi comentado, creo que tamén vai ser un bom momento que deberemos para releer a historia destos 17 anos, que houve un comezo, unha continuación, unha actualidade, pero tamén hai unha idea de futuro, non? E creo que tamén deixa a idea de dar pasos. Eu creo que se pode pensar en pasos adiante. Además, nesa sinerxia, universidade, administracións e asociacións, eu creo que deixa ideas no mundo do cara onde debe ir, a mellor a línea de proxectos, de pedagogía en horizontal, as ideas que se poden multiplicar. Creo que deixa ideas para outros concellos e outras realidades. A idea de traballar, ao mellor, na línea de escolas de... Bueno, en fin, non é un momento de entrar ao detalle, como se dixo Felpeto, habrá momento para ver cara a onde, non? Eu si tamén teño que, creo que hai que, levo reivindicado, isto é anecdóticamente, non? Eu levo xa pedindo hai moitos anos, pero malo será agora non consiga, un estante, ali ao fondo na escola, na que poidamos poñer todas as publicacións, ademais desta que levamos feito estes anos, non? Creo que tamén sería bon que quen se chega aquí, quen entre pola porta, pois que tamén, igual que ve o edificio, que está moi ben, non? Tal que tamén poida ver eso e visualizar eso, non? Eu xa levo pedido varias veces, xa dixe que non teño ningún problema en dirixir un sitio, senón o traigo eu e o poñemos aí, non? Bueno, a quen adico, e remato xa, a quen adico este libro? Evidentemente, a todos e todas que estades no propio libro, a todos que xa foi isto comentado tamén por Felpeto, a todos e todas que estades aquí, evidentemente agradecido e dedicado a todo Cabreiros por deixarme tamén formar parte desta iniciativa, deste proxecto, non? Eu teño, obviamente, hai que dedicalo sempre, obviamente, a toda a familia de Friola, a familia de Cabreiros, eso sempre vai con todo isto, non? Son millóns de horas dedicado a este asunto e que sin a complicidade de todos eles, pois isto sería imposible, non? A que nos acompañaron nun momento e noutro, non? E eu se teño que personalizar tamén, dicir, bueno, eu creo que
se entende perfectamente e que además representamos a colectividade, eu tamén quero dedicarlle ao felpeto, vale? Porque, vamos a ver, aquí hai un elemento tamén así un tanto informal. Van 17 anos traballando conxuntamente esas institucións e colectivos. E o normal é que durante esos 17 anos, home, pois que haxa tiranteces, roces, discusións e tal. Eu creo que quen está no mundo organizativo, isto me entende perfectísimamente, e quen está en diferentes colectivos e realidades, non? É o normal, forma parte de tal. Mirade, nós nos 17 anos, e falo personalizando na persoa, pero que representa unha institución, en todos e todas que estades aquí, das asociacións, do Concello, etc., é que nunca houve unha discusión. E isto realmente creo que tamén di moito. O libro é certo que foi unha proba de bomba. Imaginádamos un ano telemáticamente, con toda a pandemia, con clases, con traballo felpeto aquí, e todo, etc. Pero certo é que non houve unha discusión en todos estes 17 anos. Todo era mirar Cabreiros, educación, cultura, adiante. É certo, a ver, é certo que, evidentemente, nós temos as nosas retrancas e tal, pero formaba parte tamén do humor para decir as cousas, non? E sí que é certo que ambos os dous, e representamos as institucións, deixo aí en plural, sí que é certo que ás veces se nos nota, pero é que isto xa vai xa automático nas miradas, non? Que cando hai unha cousa que non a vemos e non nos convence, nos costa a calquera dos dous ir adiante por ela, non? Isto é como unha vaca cando non quer ir polo rego, pois non lle gusta o rego e bueno, vai, e faise, punto. Pero eso sí, pero estos son simplemente xeitos de proceder que creo que tamén din moito, non? Din moito. E por eso creo que podemos ir por aí, non? Bueno, tamén adico esta obra, no meu caso, a esa parte da academia, e a xente que está aquí do ámbito universitario creo que me entenderá perfectamente do día a día, non? Esa parte da academia que sempre apostou por este proxecto, non? Dun xeito ou doutro. Por axudar a difundilo e por dicir, pois non te vai na facultade, isto, mira que ben está, pois tal, Cabreiros, como vai, e tal, non? Iso se agradece moito cando é o espacio laboral de un, non? E tamén teño que dicir que, evidentemente, na pedagogía non podemos, non? Forma parte da propia profesión, non podemos ser rencorosos, e desde aí o digo con todo o cariño, non? Pero tamén o digo a esa outra parte da academia, que cando un ao mellor falaba de Cabreiros, desas historias, dixo, bueno, pero como metes ese tempo aí? Pero como dedicades este? Pero se hai outras cousas que contan moitísimo máis, etc., non? Bueno, pois eu diría que ahora mismo, que vexan o libriño, que o miren e que realmente me digan eso, a ver se realmente é así, non? O digo con esa idea, con todo o cariño para uns e para outros, non? E agora xa teño que dicir, está con nós, Antón Costa, non? É dicir, a ver, eu vai introducilo, creo que Manuela, pero eu teño que dicir só dúas cousiñas en relación con estas xornadas, non? Antón Costa é a primeira vez que está físicamente en Cabreiros, vale? Eso é así, non? Nos 17 anos, non? Pero entón é das persoas que, que quede moi claro aquí, das persoas que máis estivo en Cabreiros. É dicir, Antón é desas persoas, como xa dixo, fundador, membro de Nova Escola Galega, que sempre estivo disponible, temos o despacho a uns metros, non? Sempre estivo aí para calquer tipo de axuda, unha especie de conselleiro para Cabreiros, pois a ver, había que montar unha mesa redonda, pois Antón, a ver, como ves tal? Antón aí estaba, sempre difundindo Cabreiros, sempre pedindo a información de Cabreiros para a Revista Galega de Educación e tal, dando pé, contando, etcétera, non? Se lembrades, por poñer da multiplicidade de casos nos que nos axudou e nos asesorou, pois, por exemplo, cando foi a mesa de homenaxe que fixemos a Anxo Guerreiro, pois, era unha mesa, digamos que, dende un punto de vista político, social, etc., non era doado de argallar, non? Ele foi unha persona clave na súa configuración de como organizala, como configurala, como difundila, non? E, bueno, eu creo que non podría encontrar mellor sitio para agradecerlle a Antón tamén o que fixo por Cabreiros, ou o que leva feito por min. Eu estou da man de Antón desde que cheguei á Facultade de Ciencias de Educación, non? E, bueno, por aquí sabemos que teñen pasado xente de talla mundial, e así o decimos, aquí pasaron directores de cine recoñecidos con Goya, etc., non? Do ámbito de distintos temas, pero que quede claro que temos un referente galego, nacional e internacional no mundo da educación, por todo o seu traballo,
no ámbito da historia da educación, no ámbito de militancia en movimentos de renovación pedagóxica, como é o caso de Nova Escola Galega, e, bueno, por suposto que dicir do tema da defensa da lingua e da cultura galega, pero no tema no que estamos aquí, persoa clave, no tema ben sellado, con toda a defensa e loita polo medio rural galego. E máis, dasa casualidade que aquí tamén estamos. Hai outro elemento que coincide, estamos falando do libro dos 15 anos de dinamización comunitaria. Bueno, eu hasta hai pouco era director da Revista Galega de Educación, da que, como figura de director, pois foron tamén 15 anos, non? E que evidentemente están aquí compañeros e compañeras que xa mencionou, ademais, Felpeto, pois de Nova Escola Galega, que compartimos tamén, e, bueno, e que sigo formando parte, claro, do Consello de Redacción. Bueno, hai que ler o libro. Vale, veña, moitas gracias por todo. Continuamos. En esta ocasión, a continuación estará con nós, pero de un xeito virtual, unha persona moi significativa tamén, e que ademais é un dos prologuistas da obra que hoxe presentamos aquí. Don Mariano Sánchez Martínez, licenciado en Ciencias Políticas e Socioloxía, licenciado en Ciencias da Información, doutor en Socioloxía e certificado especialista interxeracional polas Universidades de Canadá e Pittsburgh. Profesor titular da Universidade de Granada, profesor do Máster de Xerontoloxía na Universidade de Deusto, evaluador de proxectos de investigación, codirector do curso online certificado en proxectos interxeracionais da Universidade de Granada, membro do Comité Xestor do Consorcio Internacional para os Programas Interxeracionais, membro do Comité Xestor na Rede Mapa Europeo de Aprendizaxe Interxeracional. E foi durante varios anos, ata o 2012, director técnico da Rede Española Interxeracional do Instituto de Persoas Maiores e Servicios Sociais. Mariano é unha desas persoas referentes a nivel nacional e internacional no que toca ao ámbito interxeracional, e desde fai anos tiñamos moitas ganas de contar con el nestas xornadas. Cando queiras, Marta, damoslle voz. Hola, buenos días desde Granada. Me alegra muchísimo enviar este mensaje. Siento no poder estar ahí, pero como prologuista de este magnífico libro, es un honor, por lo menos, acompañaros de esta manera. Soy Mariano Sánchez, director de la Cátedra Macrosat de Estudios Intergeneracionales de la Universidad de Granada. Y hace muchos años que he oído hablar sobre lo que yo llamaría el milagro de Cabreiros. Habéis hecho un libro muy valiente y muy sincero, porque contáis lo que ha pasado. Y es bueno guardar la memoria. Hace muchos años que sois para mí un referente en lo que se refiere al trabajo intergeneracional en ámbito rural. Me encanta Galicia, me gusta ir a Galicia y disfruto muchísimo de los paisajes y de las aldeas que tenéis en esa hermosa comunidad autónoma. Por eso cuando me invitasteis a hacer un prólogo, traté de volcar ahí lo que para mí significa este libro. No solamente un trabajo para ayudar a que la memoria se mantenga, sino una demostración de que el mundo rural tiene muchísimo valor y sobre todo tiene valor de innovación, capacidad para innovar. Me cuesta pensar en un ejemplo
mejor que el vuestro, que demuestra que el trabajo intergeneracional puede coser, unir y desarrollar comunidades rurales y ser el eje que vertebre proyectos, edades, generaciones, géneros, personas y geografías. Varias veces he podido hablar de vuestro trabajo en España, desde que funcionaba la red intergeneracional del IMSERSO, pero también fuera de España. He hablado de vuestro trabajo en Estados Unidos. He hablado también en Escocia. Porque cada vez que me pedían que contase algo sobre desarrollos intergeneracionales rurales, vosotros erais el caso a contar. No es fácil lo que habéis hecho, es muy valiente. Además lo habéis hecho con conocimiento de causa, con calidad y encima en galego. Por tanto le añadís todavía más un valor multilingüe, políglota. Desde Granada os transmito un mensaje de felicitación, de admiración y de ánimo. Ojalá estos 15 años se reproduzcan por 10 o por 100. Necesitamos vuestro ejemplo, necesitamos que habléis de él y algún día personalmente lo que necesito y me encantaría es poder estar ahí como una persona más, asistiendo físicamente a ese milagro de las jornadas con el que habéis conseguido sobrepasar los límites del tiempo y conectar a lo largo de mucho tiempo a muchas personas y generaciones. Al fin y al cabo eso es lo que hace el trabajo intergeneracional. Un abrazo fuerte y que paséis un día excelente. Bueno, imos chegando ao final. Por último, daremos a palabra a un referente da educación e unha persona moi querida destas xornadas e vinculado ás mesmas a través de Xesús Rodríguez, don Antón Costa Rico, catedrático de Historia da Educación da Universidade de Santiago, que será o encargado de cerrar a intervención deste primeiro día das 16 xornadas interxeracionais rurais. Prologuista, ademais, do libro que estuvemos presentando no día de hoxe. Con traxectoria docente e investigadora nos campos da política educativa e da historia da educación, con particular atención á historia educativa en Galicia. É un dos fundadores en 1983 do Movemento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega. Pertence, entre outras, á Asociación AMIS de Frinet e ten diversa presenza académica en Europa e Iberoamérica. Foi asesor de cuadernos de pedagogía desde Galicia, promovendo publicación de diversos textos. Impulsou a investigación histórico-educativa con atención a Galicia. Participa habitualmente en actividades relacionadas co desenvolvemento da cultura galega nun senso integral, incluindo a lingua galega coa resonancia sociopolítica que do anterior se desprende. Así mesmo, foi recoñecido tamén co Premio Luís Porteiro Garea este ano pasado, galardón que recoñece o esforzo de Antón en favor da normalización do uso do galego na universidade. Presidente de Nova Escola Galega nos anos entre 85 e 87, director do Instituto de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago, decano da Facultad de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago, presidente da Sociedade Española de Historia da Educación, a institución asociativa e académica que reúne aos investigadores españois no campo da historia da educación,
Recibiu tamén o Premio Internacional no 2014 do Centro Italiano per la Ricerca Histórico-Educativa, entre outros recoñecementos. Gracias, Antón, benvido á túa casa. Damos a palabra. Moitas grazas. Bos días a todos e a todas ustedes. Gustaríame saudar en primeiro lugar a toda a cidadanía de Cabreiros, a toda, en primeiro lugar, e dentro dela incluso singularizar os que teñen menos de 30 anos ou menos de 35 anos que están aquí na sala, porque van trasladar máis lonxe, non? O día de hoxe e a experiencia destes 17 anos, e iso é moi importante, non? Quero saudar tamén a quen foi alcalde e hoxe está na sala, a quen é alcalde e sigue apoiando e participando neste pequeno milagre. Saudar tamén ao presidente da Diputación, tamén alcalde da cidade de Monforte, por suposto tamén neste momento non está o presidente da Nova Escola Galega, está aquí, e quen foi tamén presidenta de Nova Escola noutro momento. Eu tamén son de Nova Escola, sí. E claro, en fin, estou un pouco xa acobardado, en fin, un pouco neste espacio, xunto a Manuela Vilaboi, a Xosé Manuel Felpeto e a Suso, o meu querido amigo Suso, non? Bueno, o que fixestedes ata este momento é extraordinario. Efectivamente, decía Suso que é a primeira vez que estou físicamente. Viñen dende Vigo, tería que partir así en fin de semana. Se tivera vido, tería vido tamén dende Vigo en fin de semana, non? É unha carreiriña dun can, é unha carreiriña dun can, sí. E ademais, en fin, ten ocurrido que eu, incluso sendo fins de semana, teño tido moita mobilidade a ir aquí, ir aló, participar, conversar, estar, pero probablemente hai unhos anos que nos fins de semana teño alguna dificultade para moverme, porque, bueno, póñense outras circunstancias familiares polo medio que me quitan mobilidade que antes tiña, por eso, efectivamente, é a primeira vez. Decía Sofía Ribeiro, escribe no libro, e Cabreiros onde está? En fin, eu tamén lle preguntei a Suso, para onde, verdad? Deste xeito, deste outro, vale? Creo que conduciume ben, en fin, que é un torrente, falando, non? Como xa sabedes, e hoxe tamén, pero efectivamente, ben, cheguei xusto, en fin, pasaban 5 minutos das 10:30 da mañá. O primeiro que tamén quero sinalar é que eu sentime honrado por esa invitación para ser prologuista nesta obra poliédrica, nesta obra que non se faría se non forades vós, se non foran ustedes durante 17 anos con todo isto, e se non se producira este liderato casi natural destas tres personas que entenderon perfectamente onde estaban e que o que había que facer, e iso lle deu moita vida, non? Estes días, pensando eu, bueno, que lles digo, que distinto sería a vida de Cabreiros e do concello de Xermade se non tuvera ocurrido o que ocurrindo hasta estes momentos desde aí todos estes anos, non? Todo o que se fixo, todo o que está desfacendo en campos tan distintos,
complementarios e todos elementos da vida, non? E todos esos elementos da vida que ademais os medios de prensa, en fin, e declaradamente el progreso, verdad? Pois foi recollendo e foi un pouco trasladando hasta onde se pode chegar, non? Decía que estou moi honrado por invitarme. Digo tamén que, efectivamente, eu son fillo do rural. Eu hai moitos anos que vivo en cidade, non? Entre Santiago e Vigo, non? E teño pouca vida diaria coa parroquia rural, coa aldea, co territorio, non? Pero, bueno, despois de todo, eu son fillo de pais do rural, e criei-me tamén no rural. Eu criei-me en San Miguel de Reinante, xa que estaba aquí na provincia de Lugo Direino, non? Bueno, ainda empezaron a criar en Tría Castela, ainda así, pero despois en San Miguel de Reinante, e participei en traballos campesiños, hasta os 14 anos, unha cousa así. Pero, en fin, diversos traballos da vida, e claro, temos que trasladarnos hai 60 anos, cando eu tiña conciencia de neno, en fin, e algo menos, non é tampouco onte exactamente, non? De modo que eu creo que comprendín perfectamente as primeiras consultas que Suso me podía facer sobre queremos facer isto, ti que che parece, tal. Estas cousas que dous colegas e dous amigos dicen, baixamos a tomar un café e barallamos un pouco que é o que pasa, non? E despois xa, decir, felpeto, non sei que, e despois eu la voi tamén, non? Decir que, en fin, o que por eso eu decía que cando hai un ano e algo, Suso me manda un correo, estábamos na pandemia, estábamos cerrados, non? Hoy gustaríanos que fixeras o prólogo, non? Inmediatamente xa pensei un título que despois teme dito Suso, ese título era maravilloso para o libro, en fin, bueno, en fin, cando escribín Factoría de memorias, de saberes, de cultura e de dignidade, non? Unha factoría é un obradoiro, é un taller que produce de memorias, porque este tempo serviu para sacar a flote moitas memorias que son emocionales, que son moi afectivas, que son memorias de vida, de lonxe nos maiores, e para poñelas en común e para proxectalas, non? Memoria e proxecto, non? Eu insisto moito, creo, nesta cuestión tamén como historiador da educación, pero non só, non? O sea que saberes compartidos. Hoxe hai tantos aspectos da vida rural, hai tantos aspectos do pasado de Galicia, do século XX, xa non vayamos máis atrás, que están, en certo modo, en bastante modo, ausente de xente de menos de 30. Porque as transformacións sociais, as transformacións culturais, as transformacións económicas que levamos vivindo nestes últimos 30 anos son extraordinarias. O que nos importa, o que nos afecta o presente de cambio é enorme, non? De tal modo que se non cultivamos, se non cuidamos a memoria e as memorias compartidas, parece que o século XX e de aí atrás non importan nas nosas vidas, nas familias, no traslado de avós a netos,
nos modos de vivir, nos valores, tantos aspectos de cultura popular, na lingua, non? Na lingua. Estas queixas as que somos sensibles, sin duda, todas as persoas que aquí estamos, non? Sobre perda da lingua galega. Ten que ver tamén cunha falta de memoria compartida. De memoria compartida. A política lingüística ten que entrar tamén nas memorias afectivas e nas memorias emocionais de modo clave, e se entramos neso, salvaremos e viviremos tamén a lingua galega co demais, co dominio perfecto do español, co dominio importante da lingua inglesa ou de outras, claro. As memorias que aquí cuidastedes con tantos exercicios e tantas modalidades, non? Que vos leva a pensar no patrimonio inmaterial, non? Vostedes unha gran igrexa do século XII. Non, o mellor neste caso non, non? Pero temos cantidad de saberes que aquí se reflotaron e se poñen ao servicio dos novos, non? Iso é importante. Claro, é unha factoría de saberes. Os centros universitarios, os centros académicos teñen saberes e teñen coñecementos, pero, como decía o presidente da Diputación, como decía o alcalde, os saberes da vida. A acumulación de saberes en tantos campos que teñen que ver co mundo natural, co mundo social, coas artesanías, co tempo, coa climatoloxía, tantas cousas de como se construen, non? De como se elaboran tantas cousas, e por que sí, e por que non, e por que deste xeito e deste outro, non? Hai tantos saberes que aquí de certo modo, se recuperaron. Recuperáronse aspectos que estaban en Silveira, verdad? Quitouse a Silveira e dixe, mira, aquí temos isto, non? E, efectivamente, varias das producións audiovisuales e dos libros poñen iso de manifesto, non? Saberes da música, da literatura popular, saberes de quen viaxou fora, non? Que estivo na Argentina, quen non, e traslada e conta, non? En fin, unha factoría de cultura e unha factoría de dignidade, non? Volví a oír, ahora digitalmente, claro, nesas conexións, a Francesco Tonucci, un gran pedagogo e educador italiano, non? Que estes días, nunha actividade que conmemoraba a outra figura de mestre italiano, non? E decía este Francesco Tonucci no final da súa intervención, bueno, cando morreu un político importante, dixo, morreu un pequeno maestro dun gran país. E Tonucci decía, no, morreu un gran maestro de un país que non o soubo aproveitar en boa medida, non? Bueno, traigo isto aquí porque quero sinalar que o libro, como está construído, con tantas voces que ten, que reflexa a experiencia destos anos, é un gran libro. É un gran libro. Máis alá de Cabreiros, máis alá de Santiago de Compostela, máis alá de Galicia, é un libro que vai servir de referente, decía o Mariano. Pero, en todo caso, a mí xa me importa con que vai ser referente para Galicia. Eu, durante todos estes anos, fui un docente, bueno, desde hai unha dúcia de anos, unha materia nova
que era Educación en Contextos Rurais, Santiago de Compostela, non? Fun aportando o que puiden, non? E creo que este libro vai ser nesa materia en Santiago de Compostela e en Lugo, nas carreiras nas titulacións de magisterio, vai ser un referente para o alumnado. Vai a servir, non? Para un pouco decir, anda, todo isto, non? Toda esta vida aquí concentrada é algo que suscita interrogante e algo que suscita, ademais, unha certa pasión por continuar e por ser educador en escenarios similares. Cabreiros non é, direi, non é a única experiencia que hai en toda Galicia. Que tristeza, non? Sería, non? Sería importante, non? Que houbera Cabreiros, pero sería unha tristeza que non houbera outras cousas, non? Claro que hai máis. Sí, pero probablemente mellores, non sei saber algunha. Vamos a deixalo así. Probablemente mellores e con máis participación e con máis sentimento das persoas. Non o sei. Non o sei. En todo caso, o que sí é certo é que esta experiencia é magnífica, é moi fermosa. É moi fermosa. É un espello. É un espello. A experiencia de Cabreiros, do concello de Xermade, é un espello para outros lugares de Galicia, non? Terminarei dicindo que eu terminaba o meu prólogo cunha frase que recorda a este gran maestro italiano, non? Este gran maestro italiano que viviu sempre nun pobo pequeno, rural, Buo de Piadena, e desde o ano 63 ata o ano, non sei, xa cerca dos 2000, non? Pois foi mestre e foi construindo a memoria do que pasaba na escola, e non só na escola, sino na parroquia, porque efectivamente en Buo de Piadena e arredores fixeron algo anos antes parecido ao que se está facendo aquí, e el foi Mario Lodi, el foi reflexionando, foi escribindo sobre todo isto, e resulta que, ademais, unha parte dos libros pasaron do italiano ao español, e eu empecé a ler pronto cousas de Mario Lodi, e nun dos libros, contando o que ocurre, dice: «C'è speranza se questo accade al Bo». Hai esperanza se isto ocurre en Buo de Piadena, hai esperanza se isto ocurre en Cabreiros. Bueno, pareceme a frase, como digo, non é miña, é de Mario Lodi. O ano que ven estamos no centenario deste gran mestre italiano. Pareceme ben para terminar esta intervención, de novo agradecendo que eu fun honrado por todos ustedes ao darme esa oportunidade de escribir esas páxinas de pórtico de entrada compartidas con outras persoas. Día feliz para todos ustedes. Moitas gracias. Nada máis. Convidándovos a que nos acompañedes o próximo sábado, día 12, no que se presentará, ademais, habrá unha conferencia impartida por Rafa Quintía, que foi o 7º premio Xermade na Historia, e ademais se fará a presentación tamén do segundo volumen do libro do Premio Xermade na Historia, cos traballos do 2017 e 2018, que presentará e coordinará a educadora familiar do Concello, Lucía, que tamén nos acompaña hoxe aquí. Sin máis, agradecementos enormes para todo o mundo que estades, tanto presencialmente como virtualmente, seguindo esta xornada. Ata pronto.
e además vai estar tamén de forma digital, entendo que na página web de De Cabreiros, Cabreiros, ¿no? sí, sí. Que decíamos antes, cabreiros.es.